As organizacións ecoloxistas súmanse os veciños das parroquias de Bora e Xeve no seu rexeitamento á A57. Nós non pedimos un cambio de trazado, pedimos que se desbote o proxecto absolutamente, vale? Sabemos que xa se esnaquizou moito, pois que o restauren, vale? Pero que non podemos facer son políticas trabucadas totalmente, porque está claro que están trabucadas, porque levamos 20 anos con esta historia e iso aínda non está feito porque nin siquiera é necesario, non? Para seguir gastando e desvaldindo cartos públicos que deberían ser investidos en que o rural teña millores servicios, para que teñan que desplazarse menos tamén, por exemplo, vale? Ou en políticas de transporte público. Greenpeace, Ecoloxistas en Acción e Amigas da Terra denunciaron que para construir a A57 van ser arrasados máis de 6.000 metros cadrados de zona protexida pola Rede Natura. Creen, ademais, que a infraestrutura vai no sentido contrario da redución de combustibles fósiles. Decimos non a este proxecto. A este proxecto ou calquer outro proxecto fora da lógica que ten que imperarse cunha crise climática e a necesidade de reducir o transporte por estrada, non? Apuntan ademais que o prexuízo non vai ser só medioambiental, tamén social, dividindo as parroquias afectadas. O que provocan estas infraestructuras de alta capacidade é un efecto chamada. Pontevedra só cambiará o atasco de sitio, incrementando como dano colateral o seu tráfico perimetral e o castigo ao rural. Segundo a plataforma de afectados, centos de veciños sufrirán diferentes consecuencias derivadas da construción desta infraestrutura. Algunhas casas serán demolidas, outras padecerán os ruidos do tráfico desta vía de alta capacidade. Xa, independentemente do desarraigo que produce toda esta obra, vivir ao lado dunha traza así significa, xa en términos económicos, os teus bens perden valor. E pois en temas humanos, vivir ao carón de algo así é inhumano. Outro tema, outro día había unhas veciñas, hai unhas veciñas con 90 anos que a única expectativa que teñen é que o domingo se conte, cheguen a xuntarse para contarse os contos dos seus netos. Agora teñen que recorrer 2 kilómetros para poder verse, tal se chega a construir isto. A pesar de que o primeiro tramo desta A57 xa está en obras, veciños e asociacións ecoloxistas están convencidos de que é posible dar marcha atrás e cuestión, aseguran, de vontade política.